O Pleno da Deputación aproba os orzamentos provinciais para o ano 2022 que superan os 100 millóns de euros. As contas máis altas da historia da última década na institución saíron adiante cos votos do PSOE e BNG e teñen un carácter claramente inversor e social. O obxectivo dos orzamentos para o ano 2022 é seguir mellorando e ampliando os servicios públicos, sobre todo no rural, e seguir apoiando a recuperación económica da provincia en colaboración cos concellos e en colaboración co tecido social e económico. No capítulo social suben todas as partidas, un 12% máis que o ano pasado, apuntou a deputada de Economía que defendeu as contas no debate presupostario. A deputación dedica así o seu sinal de identidade 34 millóns de euros, máis dun terzo do total do orzamento. O maior incremento prodúcese nas residencias. A institución destina 10 millóns de euros para manter a calidade asistencial da súa rede de centros de maiores, con 7 xa en marcha, en Trabada, Ribadeo, Pol, Afonsagrada, Castro Verde, Pedrafita e a de Meira, recentemente aberta. Prevese abrir outros 2 o ano que ven en Navia de Suarna e Rivas de Sil. Outra das liñas prioritarias nas contas da institución é o plan único dotado en 11 millóns de euros, que aumentará ata os 20,5 millóns de euros coa incorporación de remanentes, unha cantidade que podería ser maior se a institución provincial non asumira competencias impropias. Se a Xunta de Galicia asumira residencias da rede provincial e aceptar a recibir tamén estradas provinciales, que moitas delas son máis autonómicas que provinciales, ese diñeiro, parte dese diñeiro, ata un 25% dese diñeiro que libráramos, pois iría ao plan único. Mentre iso non suceda, realmente xa fixemos algúns incrementos que nin siquiera estaban contemplados no pacto de goberno. Suben un 23% ata os 3 millóns de euros as partidas vinculadas co apoio ao sector primario, un 20% ata superar os 4 millóns de euros as de medio ambiente e desenvolvemento sostible, e 3 millóns de euros as accións ligadas ao turismo. A mellora da mobilidade é outro dos piares das contas provinciais. Sube un 7% o investimento en estradas, ata chegar aos 17,3 millóns de euros. En total, os presupostos para o ano que ven suben en máis de 7,7 millóns de euros, o que supón un incremento superior ao 8% con respecto aos deste 2021. A deputada de Economía sinalou a importancia de someter a debate e aprobación os orzamentos en tempo e forma para que entren en vigor a principios do mes de xaneiro, prioridade do Goberno para que sexan útiles e eficaces para a provincia.